A bandeira azul que identifica este importante evento deportivo que reúne 5 campeonatos do mundo do triatlón ao mesmo tempo pasou de mans do presidente da Federación Danesa de Triatlón, Mats Freus, a do alcalde de Pontevedra. A delegación de Pontevedra ven coas pilas cargadas deste evento, do que ademais se trae a un campeón mundial, a Pablo da Pena. Entón vimos, creo que, como decía, coas pilas máis que cargadas, con unhas ganas inmensas de amosar a nosa cidade e a nosa fortaleza, a fortaleza que temos ao mundo e, sobre todo, a todos os e as deportistas que aquí se van a chegar. Falamos con moitísima xente, con moitísimas federacións internacionais e todas teñen xa un grato recordo previo da cidade, da organización deste evento. Saben que aquí se trata a xente, sobre todo os deportistas e as deportistas de xeito extraordinario. Dende o Concello amosáronse orgullosos da resposta e da acollida da cidade de Pontevedra nesta importante cita deportiva, onde delegacións como as de Xapón ou a de América xa lle anunciaron que pro vindeiro ano incrementaría notablemente o número de persoas que asistirán a dito evento. E así moitas outras delegacións achegaron a nós para decirnos que aquí estarán, non? Que Pontevedra vai a ser a capital mundial do deporte, do triatlón e vai a, desde logo, vamos a facelo o mellor posible, contando con todas as persoas da cidade que unha vez máis son as que propician que estes eventos multitudinarios se poidan realizar. Con este acto en Dinamarca rematou o traballo da delegación pontevedresa neste país, que de cara a coordinar os traballos das seccións de seguridade, mobilidade, loxística, voluntariado e promoción, realizou durante estes días numerosas reunións con responsables técnicos da ITU e da Federación Danesa de Triatlón.